Benvidos, benvidas a un novo vídeo de Fica coa Bola. Hoxe temos un día moi especial por diante porque viaxamos ata Balaídos para vivir ese Celta Getafe. Pará, Fica coa Bola, guacho. Bueno, saímos para Vigo. Bueno, evidentemente iremos por carreteira, porque en Fica coa Bola non estamos de acordo coa subida do prezo das peaxes. Peaxes non! Peaxes non! Nosa tradición de seguilo noso Celta con orgullo e con paixón en Copiosco e Xouveras berraremos sen parar valgas vosa libertad. O Celta busca a súa cuarta victoria consecutiva despois de vencer contra o Osasuna, Levante e na última xornada na Cerámica contra o Villarreal por 2-4. O Getafe pola súa parte está facendo unha das peores tempadas dende que chegou Bordalás. Está quinto pola cola, 4 puntos por riba do descenso que agora mesmo marca o Huesca. Veremos que acontece durante o partido porque sabemos que o Celta é moi de revivir os mortos. O Getafe ven de perder 2 partidos consecutivos contra Villarreal e Eibar. E buscando esa sétima praza, Chacho Coudet convocou a tan só 13 xogadores do primeiro equipo polas innumerables polas baixas de, por exemplo, o peruano Renato Tapia e Jason Murillo. Gael, xogador do Juvenil A central, vai convocado por primeira vez co Celta e levará o número máis alto dun rapaz na historia do club. O número 45, despois de que Hugo Sotelo, que hoxe tamén vai convocado, levase o 44. Pendentes de se Aspas pode xogar o partido que non puido participar no anterior, e coas baixas de Araujo por sanción e Fontán polo Covid, probablemente Carlos Domínguez formará parella de centrais con Aidó. Despois do seu bo papel outro día no seu debut en Primeira División, veremos de novo ao rapaz da canteira celeste no campo. Uy, bueno, xa estamos en Vigo. Baladrillos. Xa estamos aquí, xa estamos nos aledaños do municipal Abanca Balaídos para vivir o Celta en directo despois de 9 meses. Curiosamente, o último partido que vivindo o Celta foi no Coliseum Alfonso Pérez, un apasionante, vibrante, entretido 0-0 resultado gafas, xusto o fin de semana anterior a que o Pedro Sánchez, o Perro Sánchez, declarase o estado de alarma. Situación moi diferente no último partido que vin porque naquel momento o Celta loitaba por non descender despois dunha tempada bastante regular con Óscar García. Agora ten opcións de meterse entre os 7 primeiros e chegar a Europa. Evidentemente o partido será a porta pechada polo protocolo Covid da Liga, pero tivemos o privilexio de adquirir un pase de prensa. Un turco en Balaídos, como se come isto? No, comese bastante ben, no? Eu non teño nada en contra do Celta, máis ben ao contrario, gústame que este en primeira. A putada que nos vamos tardar uns cantos anos en volver, non? Ten pinta, polo menos. Un resultado que lle tires ao partido do Celta, que está aí a piques de entrar en Europa, octavo, sétimo. Home, un 2-0 espero que sí. Sí, ton confías. Vamos pelear polo menos para que entre en Europa ter representación de Galicia aí, polo menos, que é importante. Pois moito ánimo, Dépor, e moita gracias. Moito ánimo, bueno, vai facer falta, sí. Confías en que o Celta se meterá en Europa ou non? Lo veo muy difícil, pero a ver qué hacemos hoy. ¿Un resultado? Yo diría un 2-1, 1-1. Que el Getafe se suelen cerrar mucho contra nosotros. Bueno, contra nosotros y contra el resto de equipos, sí, ¿verdad? Y a dar palos. Chacho Coudet, ¿una estatua aquí o qué? Sí, una estatua y todo lo que quiera. Hasta que no llegó él, esto era un caos. Ya empezamos a ver la luz. A ver si este año conseguimos entrar, pero vamos, todo complicado. ¿Un resultado para hoy? Pues yo creo que 2-0. ¿Y Europa? Uf, complicado por el resto, porque no dependemos de nosotros. Esos 5 puntiños contra Villarreal. Complicado, pero bueno. La ilusión por las nubes. Pues igual que el filial. O sea, yo tengo solicitada la entrada. Si me dan la entrada, yo marcho. Sí. Tengo solicitada la entrada para ir a Extremadura. O sea, que si me toca, voy para allá.
Bueno, pois o mellor po Celta e a ver si celebramos tanto o pase a segunda división, o sea, o ascenso a segunda división, como Siempre. poder entrar en Europa aquí. Siempre. Moitas grazas. A ti. Bueno, acaban de facernos a PCR para poder acceder ao estadio. Nunca me fixeran unha no que vai de pandemia e a verdade é que é bastante desagradable, non yo recomendo a ninguén. Esperemos que polo menos o partido este máis entretido e non quede 0-0 como aquel no Coliseum Alfonso Pérez. Bueno, esperando xa que nos deixen entrar ao estadio, agora mesmo 7:30. Bueno, tremendo despliegue do Celta, co peto da Liga aí, todo chulo, co pase de prensa. Experiencia única e incrível esta que nos deixan vivir dende a Liga e media. A ver que acontece no partido, se hai 11 confirmados, veremos que pasa. Bueno, agora xa en postproducción veño a contarvos a anécdota máis graciosa e máis surrealista desta tarde e probablemente da miña vida. Remata o partido, estou perfilando a crónica porque había algo de presa por enviala e vengo de seguridade e me di que teño que marchar xa, que hai presa por sair do estadio por o protocolo e todo iso e temos que ir marchando. Entón, non me dá para gravar ese recurso como fixen no descanso de rematou o partido en Balaídos, bla bla bla, e digo, bueno, pois envío a crónica abaixo e xa está. E pecho o ordenador e así como pecho o ordenador de repente asáltame un xornalista xaponés e me empeza a dicir cousas chapurreando castelán porque non falaba ben castelán. Eso, empezame a chapurrear cousas sobre, eu entendín que Taque Cubo. Quería facerme unhas preguntas para Taque Cubo para o seu xornal. Entón ponme unha grabadora aquí, faime unha pregunta de como xogou o Cubo, contesto e non sei que non sei cuánto, e despois faime outra de por que non está xogando titular. Ou eso entendín eu, o mellor preguntoume outra cousa, pero eu eso ya respondín. Acaban as dúas preguntas e me di, vale, agora ponte aí que che vou facer unha foto. Esta é a foto que me fixo. Entón, como me fixo esa foto, eu pedinlle o WhatsApp, pedíxenlle, oye, tal, gustaría meter esa foto, tal e cual. Entón, cheguei a casa, pedinlle a foto, entón mandou unha foto e pregunteille de que medio era. E díxome esta. Esta foi a conversación con él. Bueno, esta foi a anécdota e a verdade é que non mo esperaba para nada que o primeiro día que vou cunha acreditación de prensa a Balaídos, ao rematar o partido, asalten un xornalista xaponés e me pregunte pois sobre Taque Cubo, sabedes a relación que ten a Liga de Tebas e o mercado en xeral da Liga por Xapón, non? Por eso de Muto, por eso de Inui, por eso de Taque Cubo. Había bastantes xornalistas xaponeses, me esperaba que un me fixera unha entrevista a min para o que se supón que é marca en Xapón. Así que, bueno, unha experiencia curiosa e quizás mañá saia en primeira plana no marca xaponés. Quen sabe? Bueno, despedímonos de Balaídos, foi unha experiencia, a verdade que foi tremenda, foi increíble, non a vou esquecer na miña vida, a miña primeira acreditación para Balaídos. Ademais o Celta gañou, o Celta segue, permítese seguir soñando con Europa, grazas a esa victoria, o gol de Nolito no minuto 24, despois resistiu un Iván Villar tremendo, si, acabo de darme cunha folla na cabeza. Non puidemos evidentemente gravar imaxes do partido porque a Liga de Tebas ten os dereitos de todo, pero unha experiencia inesquecível. E nada, e agardo que vos gustara moito este vídeo, que vos suscribades, que lle dedes un like e vémonos no seguinte. Xa me jode ver un partido do Celta en directo despois de moito tempo e que sexa contra o Getafe de novo, que foi o último que vin antes da pandemia, pero polo menos desta quenda podemos celebrar o gol de Nolito e os 3 puntos do Celta. Vou a cruzar por onde non hai paso de cebra, así que se me matan, pois non haberá vídeo, pero en principio teredes o vídeo na canle de YouTube. Agardo que vos guste e un saúdo forte e grazas por estar aí sempre. Hasta loguiño! Bueno, xa como anécdota curiosa final, gustaríame dicir que non se valora o suficiente os traballos que fan os comentaristas radiofónicos. Tiño ao meu lado, tiño ao meu carón, a miña esquerda, a Roberto Carlos, un referente completo para min do Galicia en Goles, tiña detrás os de Radio Marca, tiña a esquerda a Santi Peón da COPE, tiña a moitas radios xuntas e se eu escribindo a crónica, porque eu fun como prensa escrita, se eu escribindo a crónica estaba moi pendente do que dicía cada radio e moitas veces perdía a concentración do partido e do que estaba escribindo precisamente por escoitar a moita xente. Non me imagino eles que teñan que falar escoitando a moitos compañeiros á vez. E nada, esa é unha nota curiosa que quería deixar aquí como bonus clip. E nada, estou moi contento, agardo que como xa dixen vos guste o vídeo, que deixedes un like, que vos suscribades e que seguiremos intentando traer cousiñas deste tipo porque bueno, somos nós os primeiros que o desfrutamos e cando faz as cousas con cariño, pois entendo que bueno, pois apagou a luz. Entendo que tamén gustan. Unha aperta forte.